Alex, imos aprender feitos interesantes sobre os animais. Está ben, imos facelo, Eva. Eva, esquecemos un xoguete. Imos buscalo. Veña, veña. Espera, Alex, escoitas ese son? Sí. Isto foi intenso. Ben, que imos facer agora? Temos que volver a converter os animais en xoguetes. O sei, imos atopar unha variña máxica. Gran idea. Veña. Eu. Sei, podemos simplemente crear unha variña máxica. Veña, Alex, imos. Perfecto, imos cortalo. Máis rápido podo escoitar os animais. Voila a nosa variña máxica. Espero que funcione. Imos. Alex, escoitas iso? Sí, é tan aterrador. Quen pensades que é? Un león, un tigre ou unha pantera? Este é un león branco. Wow, así é. Os leóns brancos son tan raros que durante moitos anos a xente pensou que só eran un mito. O seu pelame branco provén dun xene raro chamado xene inhibidor de cor. Está ben. Alex, son tan adorables. Quizáis podemos quedalos. Non, Eva, non podemos. Temos que volver convertelos en xoguetes. Está ben. Son tan adorables. Necesitamos atopar máis imos. Imos. Esta é a cebra. Sabías que as cebras teñen raias únicas como as nosas pegadas digitais? Ademais, as cebras son moi boas corredoras, así que mellor empecemos a correr. Hora de devolverte. Este é o gorila. Os gorilas son os primates máis grandes do mundo. Oh, wow! Os gorilas comunícanse con máis de 20 sons diferentes. Os gorilas son super fortes. Poden levantar cousas 10 veces o seu peso. Os gorilas poden aprender a lingua de signos, usar ferramentas e resolver problemas. Imos devolverte aos teus xoguetes. Este é un oso formigueiro. Os osos formigueiros adoran os insectos. Normalmente comen formigas e termitas ata 30.000 ao día. Non teñen dentes. Usan as súas linguas longas e pegajosas para coller todos os insectos como un aspirador. As súas linguas son superlongas ata 23 polgadas. Hora de volver aos demais xoguetes. Mira isto. É un polvo xigante do Pacífico, o polvo máis grande do mundo. Pode medrar tanto como un coche. Os polvos poden cambiar de cor, textura como rochas, area e algas. Oh, mira, realmente cambiou de cor. Oh, está mollado. Estas son alpacas. As alpacas son herbívoras. Son tan amigables que ás veces non lles gusta estar soas e ás veces escupen. As alpacas escupen cando discuten sobre a comida ou o espazo. E mira, hai un koala co seu bebé. Os koalas teñen garras afiadas e extremidades fortes que os axudan a subir ás árbores moi ben. Un bebé koala, chamado Joy, nace do tamaño dunha fabilla. Que bonito!
Os koalas dormen ata 20 horas ao día. Podes crer isto? Este é un camelo. Os camelos son grandes bebedores de auga. Poden beber ata 52 galóns de auga de golpe. Os camelos poden levar persoas e suministracións en viaxes polo deserto. Fai moito calor, pero os camelos poden soportar temperaturas moi altas e nunca se queimarán polo sol debido ao seu pelo groso. Imos levarte de volta cos teus amigos. Encántame o meu xoguete de dragón. Oh, o meu xoguete de dragón está vivo. Afo. Ai, meu Deus, que fai isto aquí? Aterrador. Isto non parece un dos meus xoguetes. Eva, este é o meu novo xoguete de dragão. Graças por salvar-me. Biches isso? Este é um cavalo Clydesdale e unha vaca. Os cavalos Clydesdale poden ser tan altos como un xogador de baloncesto e pesar como un coche pequeno. Poden tirar de vagóns moi pesados, ferramentas agrícolas e incluso carruaxes cheas de xente. As vacas poden ser moi grandes e pesar tamén como un coche pequeno. Os seus corpos son moi poderosos. Ei, ti estai, para. Necesito convertelos de novo en xoguetes agora mesmo ou senón romperán todo. Este é un dragón de Komodo. Os dragóns de Komodo son os máis grandes. Lagarto na terra. As súas colas son tan poderosas que un golpe pode derrubar a un animal grande inteiro. Ademais, cheiran coas súas linguas. Poden correr rápido, nadar ben e incluso escalar árbores. Sí. 9, 10, 11. Sí, recollimos todos. Rapaces, imos facer un pequeno cuestionario para ver se lembrades os nomes dos animais e os datos sobre eles. Qual é o nome deste animal? Este é um leão branco. E agora, qual é o nome deste animal? Así é, rapaces. Este é un oso formigueiro. E qual é o nome deste animal? Este é um polvo gigante do Pacífico. Alex, que é isto? Pensei que recolhimos todos os animais. Non o sei, Eva. Rapaces, son eu. Enganei-vos. Oh, ti pícaro. Eva, Alex, sabías que os crocodilos poden dormir cun ollo aberto? Non, non o sabía. Isto é tão divertido. Espero que aprenderas moitas cousas interesantes hoxe. Esta é a escola Pendra. Esta é a Ladybug. E esta é Mantis. Imos probar un pouco de magia. The Insecto. Non, rapaces, hoxe non funciona. Oh, non. Onde están todos os meus insectos? Marcharon. Está na sala de estar, rapazes. Ah, este é um bicho bola gigante. Ala. Este é um mantis gigante. Este é um bicho bola. Poden enrolar-se nunha bola, por iso a xente chamalle Rollipolis.
Aínda que lles chamamos bichos bola, en realidade son crustáceos como cangrexos, camaróns e lagostas. Necesito a miña variña. Imos converter este bicho bola nun xoguete. Vou necesitar isto. Coyote traveso. Ai, vaya. Ai, meu, esta é unha araña. Esta araña parece unha viúva negra. Que pensades, rapaces? Son tímidas, non agresivas e só morden se foron molestadas. Fan arañeiras desordenadas pero fortes preto do chan na escuridade. Teñen mala vista. Como non poden ver ben, usan a súa arañeira para sentir as vibracións. É hora de volver araña. É unha abella xigante. Esta é unha abella. As abellas son superpolinizadoras. As abellas axudan as plantas a medrar transportando pole de flor en flor. Sen elas, non teríamos moitas froitas ou verduras. As abellas falan bailando. Fan un baile especial para indicarlles ás outras abellas onde atopar flores. Ah, ataque de abellas. Non me mordas. Imos facer un cebo para abellas. Ela verá o canal e deixará o mel que recolheu. As abellas de mel fan mel a partir do néctar das flores e almacenano nos seus panales para alimentarse. Coyote, pequeno zumbeiro. Lleva, por favor, poderías axudarme a atopar todos os meus bichos e convertelos de novo en xoguetes? Non digas máis, Steffi. Conta comigo. Aí vaya. Esta é unha mantis. A miúdo quedan completamente quietas, agardando pacientemente o momento perfecto para atacar. A mantis é unha depredadora experta que pode atrapar moscas, grilos e mesmo pequenas lagartas. Teñen ollos grandes e poden xirar a cabeza case 180 graus para localizar presas. Agora non escaparás. Rapaces, tamén escoitades se son. Esa é unha ladybug. As ladybugs son fáciles de identificar polo seu corpo vermello e puntos negros, pero algunhas ladybugs poden ser laranxas, amarelas, negras ou mesmo rosas. Ademais, protexen os xardíns e as plantas comendo pragas. Bravo! Collinte! Ao comer madeira morta, axudan a reciclar nutrientes cara ao chan. Os escarabellos de corno macho teñen enormes mandíbulas que parecen cornos de cervo. Por iso se chaman stag beetles. Veña comigo, Sr. Escarabello. Que é isto? Oh, isto é unha abelaiña. Sabías que hai máis especialistas en abelaiñas que en bolboretas? Máis de 160,000 tipos. Dato interesante! As abelaiñas non comen tea por si mesmas. Son as súas larvas as que consumen fibras naturais. Aí vaya! Non me poderías pillar. Imos! Esta é unha escolopendra. Normalmente teñen entre 30 e 100 patas, dependendo do seu tamaño. As escolopendras son moi rápidas e ademais adoran esconderse. Pilleite, bichiño. Imos. Esta é unha cascuda. Poden vivir máis dunha semana sen cabeza porque respiran polo corpo. Ademais, as cascudas son un dos insectos máis rápidos. Ai meu! Deus! Esa
Sabíades, rapaces, que as cascudas viven en todo o mundo, agás nos lugares máis fríos como a Antártida? Hora de volver, cascuda! Esta é unha formiga. As formigas non teñen oídos nin pulmóns. Escoitan a través de vibracións e respiran por pequenos buratos no seu corpo. As formigas son superfortes. Poden cargar obxectos que pesan máis de 50 veces o seu peso. Está ben, xa chega. Agora podo deixar o meu refucio. Pilleite, formiguinha. Esta é unha mosca. As moscas teñen ollos grandes feitos de milleiros de pequenas lentes o que lles permite ver en moitas direccións diferentes á vez. Uf, apártate de min! Ven para aquí. Momento perfecto. Dato interesante, a reacción das moscas é moito máis rápida que a dos humanos, por iso parecen esquivar cada golpe. Green, verde, vermello, azul. Esta é unha iruga. Volvamos. Por fin, xuntei todos os meus xoguetes de insectos. Ei, Steffi, mira isto. Lo insecto. Dasha, que fixeches? Non outra vez. Ups. Dulces Sueños, T-Rex. Ai non, Carnotaurus probablemente ten fame. Esach, Carnotaurus, todos están dormidos. Espera aquí, volverei moi pronto. Cos panqueques máis deliciosos. Dulces Soños, Dino. Ai non, Atrociraptor probablemente ten fame. Teño que apurar. Estou a ir. Todos están a dormir. Felices Sueños, Dino.
SEH, Aiosaurus, todos están dormidos. Tenho que cambiar agora mesmo. Ugh, outra vez. Tanto excremento. É hora de cambiar a Losaurus. Meu pequeno Dino, não chores. Descansa bem, Dino. Ai não, Tres tem fame agora. Tenho que alimentá-lo. Venha, Imos, ven aqui, T-Rex. Espera aqui. A comida vem pronto. Imos abrir. Este croissant é demasiado pequeno para un dino tan grande. Imos facelo máis grande. Un gran croissant para un gran dino. Ai não, onde está o meu T-Rex? O som vem de fora. Aqui estás, Dino travieso. Imos a casa. Hora de comer. O croissant. Goza da tua bebida. Boa, rapaz. Trex. Hora de ir à cama. Durme tranquilo, Trex. Onde están todos os meus dinos? Está ali. Nonaku, collinte. É só um elefante. Preciso atopar um dinossauro. Escoitas iso? Vende ali. Collinte, pequeno trasto. Hora de envolverte para que non poidas fuxir de novo. Queda aquí, Carnotaurus. Non máis correr. Non podo atopar a Tituaraptor. Que se está movendo? Atópate. Non máis escapadas, a Tituaraptor. Escoito un son de dinossauro coñecido. Non. Atrapei a túa cola. Estás atrapado. Imos envolverte ben, Dino. Quedade aquí, dinos traviesos. Vas a despertar a todos. Pequeno trasto, para aí mesmo. Venha, imos.
1, 2, 3, 4. Finalmente, todos os dinos están aquí de novo.